Temo que vais es la ilusión que voy a partiros ya. Que me puso micronama e me deu per falar. Non sei non estou seguro, ni yo podo confirmar si obedes neste xeito ou estou a tolerar. Todo é un sinsentido que al fin acabará. Onde irán? Onde irán parar as precarias da xente que só pode respirar? Onde irán? Onde irán parar os lamentos de quen non pode volver a comenzar? Odio esa parte de mí, esa parte de vos que me impide mirarnos como hay más, esa que nos fue queimar.